Unha foto de Uxía Gandarela ilustrará o cartel promocional da Semana Santa de Noia. A rapaza noiesa foi a gañadora deste concurso promovido pola parroquia de San Martiño e polas 4 confrarías da vila. Unha docea de imaxes foron presentadas ao concurso promovido pola parroquia de San Martiño e polas 4 confrarías da vila para ilustrar o cartel promocional da Semana Santa noiesa. Finalmente a gañadora foi a moza Uxía Gandarela. O párroco José Ortoño destacou a calidade dos traballos presentados, ademais de agradecer a Uxía a participación neste concurso. Ademais de ilustrar o cartel promocional desta edición da Semana Santa, recibirá un premio de 200 euros. Tivemos un total de 12 traballos ou fotos e unha ganadora, Uxía Gandarela Faveiro, a cal felicitamos públicamente, e ao final deste acto faremoslle a entrega do premio dotado con 200 euros. A gañadora tamén interveu no acto, onde afirmou estar moi ligada á Semana Santa, ademais de salientar a súa afección á fotografía dende fai algúns anos atrás. A verdade é que eu sempre fui unha persoa moi ligada á Semana Santa desta vila, xa que sempre colaborei e participei a través das diferentes confrarías en diversas procesións. Fai como cousa de 3 anos comecei a aficionarme á fotografía, así que nas últimas Semanas Santas dedicábame un pouco a intentar retratar algunhas das tradicións máis importantes da vila. Este ano decidinme a participar no concurso, animada por amigos e compañeiros, e, como cando un se presenta a un concurso nunca pensa que pode gañar, non? Ata que recibín a chamada de don Xosé, nos primeiros momentos quedei un pouco en blanco, despois recibín a noticia con moita alegría, xa que para min é unha honra que unha fotografía miña promociona a Semana Santa. Da mesma maneira, a moza noiesa falou sobre a fotografía gañadora e das ilustracións que a compoñen. Con respecto á fotografía, nela quixen plasmar 3 imaxes moi importantes da Semana Santa noiesa, como son a Virxe da Soidade, o Cristo crucificado e o Cristo xacente. Todo sen desmerecer evidentemente o resto das imaxes que forman parte da Semana Santa noiesa. E nada, para rematar, dar as gracias outra vez e animar a toda a xente que queira que participe. Por último, o cura amosouse satisfeito pola repercusión que alcanzan este tipo de eventos, ademais de procesións, e animou a xente a seguir participando nestes concursos.